occidente acostumbrado a ir por la ría, eso sí, nos yates de narcotraficantes, teña a situación que ten no día de hoxe en canto mantemento e a biodiversidade das súas rías. Por tanto, eu creo que non pode ser porque non sepan como actuar, porque non coñezcan cales son as problemáticas da ría, sino simplemente porque é unha estrategia económica decidida. Como se non se pode entender, se explicou aquí, que o presidente falase de 457 millóns de euros de inversión, en outras ocasións de 1.000 millóns de euros de inversión, e a situación a día de hoxe sea absolutamente dramática, sino que é unha situación buscada. E, certamente, nós, como boa parte do sector, creemos que hai un objetivo fundamental que é expulsar a xente que vive do mar das nosas rías. Co objetivo de que unha vez que non se xa posible manter unha familia pola pesca ou pola marisqueo das nosas rías, teñan o camiño abonado para a implantación das grandes industrias que foron a visitar non fai moitos meses a Asia, o propio Feijóo. Se se intentan expulsar os nosos pescadores e os nosos pescadores polos baixísimos índices de rendemento das súas industrias, ademais agora o que vai facer a través da inutilidade de unhas rías contaminadas sin que se este facer nada para sanear esta situación. É tanto así que o número de postos de traballo que se destruíron na pesca e no marisqueo é 20 puntos superior aos postos de traballo que se destruíron no resto dos sectores. Por lo tanto, hai unha iniciativa económica clara que é repartirse as nosas costas, repartirse sobre todo as nosas rías, para que ali se instalen as grandes piscifactorías. E máis, hoxe mesmo, nas publicacións deste Paisae, como o goberno aposta por ese mecanismo. E incluso unha avezada deputada deste Parlamento, moi acostumada a chamarte por teléfono a recibir regalos de la hostia, e a que os seus sumarios sexan secretos, di tamén no seu Twitter que ese é o camiño. É o que busca o Partido Popular. Acabar con o seu modelo de explotación das rías para instalar grandes industrias que acaben, pois, explotando de forma privada o consunto das rías. Porque senón non se podía entender que logo de supostamente gastarse 457 millóns de euros, a día de hoxe a maioría das nosas rías teñan unha situación lamentable. Por dúas cuestións fundamentais, e é que máis da mitade do que se verte a ría se verte directamente, sin ningún tipo de tratamento. Porque casi ninguna das novas depuradoras ten depuración terciaria, pero sobre todo porque non se teñen en conta novos procesos de contaminación e non son atallados cando se conocen. Hai un estudio moi importante da Universidade de Vigo que fala xa dos contaminantes emerxentes, os medicamentos. As nosas rías siguen e continúan chegando medicamentos sin tratar. E, por exemplo, na ría de Pontevedra ou na ría de Arousa hai grandes concentracións de paracetamol ou diclofenaco. Por lo tanto, existen novos contaminantes e non se está a facer nada. Por que non se fai nada? Simplemente porque existe esa estrategia económica pensada para acabar con un modelo de producción pois histórico e que dá de comer a moita xente, simplemente por un proceso de acumulación de capital que pretende que eu xa expliquei aquí alguna vez, grandes piscifactorías que se instalen nas nosas rías e que utilicen o mexilón galego como comida para eses animais e ademais sexa o mexilón o que se encargue pois de depurar os desperdicios desas piscifactorías. Por tanto, estamos ante unha situación dramática e non se fai absolutamente nada. Porque non basta con crear novas depuradoras en todos os concellos do país que teñan costa, sino que ademais está deixando, por exemplo, que os nosos portos se convirtan en polígonos industriais. Non hai unha política industrial, pero en cambio somos capaces de encher, de rechear as nosas rías donde os portos son entendidos como polígonos industriais. Ou, por exemplo, se contempla de forma normal que en todos os nosos ríos se coloquen industrias contaminantes nas súas beiras e non se controle que esas industrias contaminantes vertan directamente aos ríos. Tamén un exemplo que nos poñemos aquí moitas veces, como o Partido Popular e o señor Núñez Feijóo vai anunciar plans de emprego a unha empresa que fai xornadas laborais de 12 horas moi preto do río Ulla. Pero esa misma empresa tamén ten problemas de depuración e sigue vertendo, en moitos casos, directamente o río Ulla. E ninguén se preocupa de mirar esa situación, igual que ninguén se preocupa de observar os efectos dañinos que sobre as rías tiveron as obras do Eixo Atlántico. Como é posible que
que a afectación que teñen, por exemplo, a ría de Pontevedra, a ría de Vigo e a ría de Lousa teña moito que ver con algunhas dos sedimentos que proceden das obras do río Atlántico. Pronto estamos ante un ataque brutal e indiscriminado a nosas rías co único objetivo de facelas improductivas para despois dicir, a única forma que tens que vivir nas rías é permitir que se instalen multinacionais e que traballes polo caldo das multinacionais, como por certo está pedindo a FACO, que como ustedes coñecen, está plantexando que as súas traballadoras cobren parte do seu salario en latas de conserva e non en diñeiro como cobramos nós. Espero que aquí tamén propoñamos que parte do salario se cobre en papéis e non en diñeiro. Moitas gracias.